Cores 3 é unha canción festiva. Sabíamos que íamos facer o show nunha festa, polo que era case obrigatorio que unha das cancións tivese esa enerxía. Con todo, tamén foi unha das que máis complicacións nos deu. O tema está protagonizado polos personaxes da parte azul da serie, Laura, Iria e Pablo, interpretados por María Dan, Soraya Bello e Alberto Val, respectivamente. A súa parte da historia na serie é un drama universitario, e aínda que queríamos que a canción tivese un ton completamente oposto, o drama acabou chegando ao propio día da actuación, cando, a última hora, nos enteramos de que Soraya estaba no hospital e non ia poder actuar. Por sorte non acabou sendo nada grave, pero compre destacar o traballo contra reloxo de María Dans, que aprendeu a súa parte poucas horas antes da función. Moitos estudantes viven coa preocupación de que, ao rematar os seus estudos, teñan que marchar da súa terra para atopar traballo. Esa incerteza nace, na maioría dos casos, do medo a abandonar unha zona de confort e lanzarse ao baleiro sen saber o que che espera. E diso fala precisamente Cores 3. Nela, os personaxes da parte azul da serie fanse unha promesa. Que pase o que pase, e aínda que teñan que marchar, a felicidade que están a vivir nesta etapa, unha das mellores das súas vidas, universitaria, continuará alá onde vayan. Cores 3 é un tema que xurdiu como os outros dende o piano, non? Pero sí que é certo que para min é un tema moi especial porque foi o primeiro que empezamos a desenvoltar, tanto por cuestións de practicidade como por cuestións logísticas, porque unha vez estivo estructurado todo o que foi o tema e un pouco os arreglos, a letra todavía non estaba e Martín e mais eu fomos gravar as primeiras voces ata Mérida para gravar a Soraya. Entón, pois, fomos facendo a letra na viaxe e quedou unha letra super redonda porque 8 horas son para moito. O caso é que Soraya tivo que pasar todo o verán en Mérida preparando unha obra de teatro, e para gravar a canción, claro, non nos quedou outra que viaxar ata ali con parte do equipo, Víctor e mais eu. Curiosamente, logo podría dicirse que aquel esforzo non serviu de moito, porque o día que tiña que volver para o show de Cores, acabou no hospital. Pero bueno, por sorte quedou nun susto e polo menos vivimos unha boa experiencia e non nos arrepentimos. Ademais, decidimos manter a versión cantada por Soraya nas plataformas digitais, xa que creemos que é a mellor versión da canción. Facer un proxecto con case 120 pistas en total só é pois, un pouco ao que eu me quería aproximar, non? Foi moi complexo combinar toda a amalgama de sintetizadores, que penso que hai 15 sonando en paralelo por momentos, co sonido das guitarras, o baixo, hai varias capas de guitarra, entón eu estou moi contento e penso que o produto final pois aproxímase moito tamén esa sonoridade que buscábamos, tipo pois Tudor Cinema Club ou referentes aí aquí como os Rapans, con ese estilo festivalero, cañero e que teña pois un estribillo que se pegue como un chicle no pelo dunha señora de 40 anos, sabes? Quero que marchar. Nas festas de verán de Ares temos unha especie de carricoche chamado Disco Móvil que percorre o pobo durante os fins de semana poñendo música a todo volume. Sendo Cores 3 a canción coa que queríamos transmitir esa enerxía de festa, ocorréusenos utilizala como eixo central do escenario. Ademais, os seus propios altavoces foron os que proporcionaron a música durante toda a actuación. Tamén queríamos que a coreografía fose a máis ambiciosa e enérxica de todo o show, ata o punto de que remata cunha conga na que invitamos a xente do público a unirse. Pois nada, así como cousas que me gustaría destacar, o tema, a parte dos sintetizadores e das guitarras, inclúe de novo a participación de Álvaro no saxofón, que lle dá un toque espectacular, tanto na intro como logo na melodía do final, penso que lle dá unha chicha e unha vidilla que xa, pois, a título personal, Martín máis eu buscábamos ese rollo tan ochentero con grupos como The Midnight ou cousas así, no? Entón, penso que lle dá un toque super especial, así como o solo que se marcou novamente Thomas, que estivo a cargo tamén da grabación de todas as guitarras o tema, no? Fixo aí un solo moi estrambótico, moi extravagante, moi que lle pega a él facer ese tipo de locuras, no? De tolemias, e penso que lle dá moitísimo rollo o tema, que aparte Manu aproveitou para facer un solo de coreografía que quedou brutal sobre ese medio tempo, no? Que o tema baixa un pouco e dá esa opción a bailotear un pouco máis pausado, máis expresivo, no? E
E nada, eu estou super contento tamén coa parte do break que ten aí os adlibs, os ruidiños que fai Alberto, que lle deron tamén unha parte un pouco cómica e distendida a canción, non? Entón, penso que a nivel global ten moitas cousas que lle poden atraer a xente e que pode quedar, que puideron quedar e quedaron, penso eu, moi redondas e moi cantables, moi disfrutables. Este no hay que esperar como el anterior, tenemos que estar ahí. Hace 4, 5, 6, 7, 8. ¿Vale? Los golpes van aquí, pero van aquí. Yo voy así. Su mayor está por venir. Quiero combatir. Lembrando volar. Siga danza, siga festa, siga música. La vida llega cuando voz de azul la festa deberá continuar. Quiero combatir.